Pois mira, se levades un xamón fasta redonda xa, porque para xente, todos os 14, compra-vos ben un. Todo vos vai cumprir. Pregunta do persoeiro, a ver se o levan. O xamón non dá para nada. Pois se coñecedes Está do persoeiro. este cómico, este humorista, esa pista de Coruña, aí está Pedro Brandariz. Aí está. Actor, cómico, monologuista, amigo, ti verás, polo que hoxe preguntamos a pregunta do xamón. Pedro Brandariz tivo que cancelar un monólogo porque o escenario estaba moi alto. Iso é certo ou iso é falso? Agora, pai, tú sabes se ten vértigo ou non ten vértigo. Con andamio nunca foi. Un andamio nunca foi. Non lle vesti corpo de andar nun Me andamio. ten pinta a min de andar por andamios, non? Non vos ten pinta. Pero... A ver, eu vine un arcade A bichiro un arcade, na festa da Ostra, atuou por ali ou... e no Multiusos. No Multiusos tamén estuvo. Ah. Pero ali o escenario é baixiño. Ali é baixiño, claro. Pero logo el trame dun escenario alto. Home, Parvado. Digo máis trame que te poño un chico máis arriba, un chico máis abaixo. home, moi áxil non o miro. A mellor, pois o corpiño, igual ten vez das alturas, eu que sei. Igual, sí, ou levou un golpe de pequeno, caiu desde arriba e dixo en plan, eu aquí máis de 2 metros non me subo, non sei. Caiu da cuna e nunca máis quixo. Por exemplo, Eu que sei. quedou troutizado, como decía a abuela da miña muller, quedou troutizado. Outra palabra que incorporamos ao glosario Quedou tamén. troutizado. Ah, guai. Aparte, por que ten que cancelar o monólogo? Baixaría o escenario. Ou desde abaixo. Por que ten que subir arriba a falar? Non? Pode ser un bo razonamento, non sei. Que marcaremos? Puf, eso non pode ser. Eu digo que é certo, É certo? Pero bueno, ten pinta de ser boa persona, igual non cancelaba, Igual non o cancelou. Igual non o Porque cancelaba. ten pinta de ser borrapavo a Sí, persona. sí, de bonachón. Ten pinta de bonachón, igual... Aparte, tamén dices tú, pues mira, eu a ese escenario non me subo, vinde para o bar de enfrente. Exacto. Pero E non. a xuntarnos dúas mesas. Vamos, Hai que cancelar. vamos para o bar, xuntamos dúas mesas e xa está. Claro. Temos que marcar, certo ou falso? Eu dixo que é mentira, claro. Bueno, pois viña, falso. Falso, Álvaro. Queda co falso, entón? Sí. Sí? Marco? Marco? Por un lado, sí, por Ou non outro marco? Sí. Marca falso e tú vai collendo sempre as capas. Nos teño todas comigo, Pois de momento imos marcando. Queda falso. Nos teño todas comigo. Pedro, conténolo ti. Eles viron que non lle tiñas pinta de cancelar o monólogo, pero iso pasou ou non pasou? Falso. É falso! Moi ben! Conta, Pedro, conta. É falso porque nunca se cancela un monólogo. Unha actuación hai que adaptarse ás circunstancias e tirar para diante. Pero sí, efectivamente, teño actuado en escenarios moi, moi altos, porque cando vas a un bar, a unha taberna, a unha festa, pois claro que deben poñer un escenario ben alto para que se vexa dende, vamos, non sei dende onde, pero dende moi lonxe. Pois era falso, efectivamente. Moi ben razonado aquí por parte de Álvaro e de Antonio. Xamón que gañamos, e isto é só o comezo. Se a maiores dos cartos lle metemos un xamón, creo que eles máis contentos, non? Moito mellor. Pregunta do persoeiro. A ver se vos sona. Este actor, humorista, monologuista, que é Pedro Brandariz. Aí está, amigo do Ti Verás, polo que hoxe preguntamos a pregunta do xamón. A Pedro Brandariz confunde no acotío con señoras. Iso é certo ou iso é falso? E agora que decimos? Certo, total, xa, que me ayudas? Pedro Brandariz non se vai a ofender, non? Non, non creo. Non, é un home con moito humor. Ai, A xente ai, do ai. humor, home, pois tamén como se meten que a xente tamén poden levar bromas, non? Digo eu, non sei. Home, digo eu. Marcamos certo. Sí, Tive partido con señoras. por detrás. Pelo largo, longo. Por detrás. Máis que por diante. Sí. Tú velo por detrás a Pedro Brandariz e non sabes se é unha señora de 65 xa prejubilada ou se é Pedro Brandariz. Trae confusión. Non sei. E un xamón. Que non se ten xamón. confundido? Un xamón que gaña certo. Crees que é certo? Sí, marcamos certo. Xamón con dientes.
Home, cunde moito. Home, Sempre. vai cun día. Dimo a mí. Nunha casa é unha ledicia. Vaya. Pasarálle igual que lle pasa aí a Paul McCartney e a Pedro Brandariz. Que foi evolucionando de señor maior a casi señora, que non sabe se é unha señora maior ou non. Pasa tamén a Paul McCartney. Ai, ai, ai. Certo, Sí, Mario sí. está moi seguro no certo. Vale, pois se Mario está Cristina, convencido, é certo. guiámonos por el. Sí. Non, pero... Bueno, se non, bote o culpable. Vale. Certo queda de momento. É que nos conte Brandariz como é ese conto, porque iso que che pasa, eu que sei, en Verín en comadres pode ser que te confundas, non? Era, mas se a diario pola rúa... Certo. Ponche, certo! Tiña razón, Sí, Mario! a verdade é que empezou a ser algo casual, e algo esporádico, algo anecdótico, pero últimamente xa empeza a darse bastante. Non sei se é pola miña fisonomía, polo meu pelo así alborotado, pola maneira de andar que me confúndenme con señoras. Sí, sí, sí. Pois unha anécdota curiosa que nos revelou aí Pedro Brandariz, mandamos aí un saudiño.